Carnotero, facer unha introducción breve e concisa, que se complicada, poderíamos dicir unha maneira simplista, historiadora e política galega, que se exiliou na cidade francesa de Toulouse, na que cursou na Universidade de Toulouse, Nemivel, fixo historia, desde o ano 75, voltou a Galiza precisamente o 20 de novembro de 75, a partir do ano 86 formou parte do Seminario Permanente de Historia e que baixo a coordinación do profesor Ramón Villares Paz elaborou un primeiro texto de Historia do Mundo Contemporáneo publicado en setembro de 1926 e en 1987 tamén participou unha edición da Guía de Historia do Mundo Contemporáneo publicada pola Universidade de Santiago de Compostela, onde a parte da súa actividade docente tamén ten moi diferentes publicacións, pero neste caso foi convidada en específico porque no 2013 realizou, presentou un documental en colaboración co Consello de Cultura Galega e as mulleres que traballaron no Wolframio, titulado A luz do negro, unha memoria da vida en vivo, a luz en relación ao Wolframio e a actividade, neste caso, asociado ao mundo bélico, na que afrontaremos mañá, sobre todo no contexto de espionaxe contra espionaxe con Eduardo Rolán, e contra tamén a primeira, sobre todo a Primeira Guerra Mundial na Ría de Vigo, en Galicia, con José Ramón Cabanillas. Por tanto, damos inicio a este período, a este mundo contemporáneo con Carnotero. Moitísimas gracias. Moitas boas tardes e gracias a vos. En primeiro lugar, darvos os parabéns. Ai, sí, tens que encender eso que teño aí. Vale. Eu creo que se me escoita ben, porque sendo profe, isto é unha ventaxa que temos, porque agora estou xubilada, pero bueno. En primeiro lugar, darvos as grazas e os parabéns por unha iniciativa deste tipo, porque eu coido que Galiza ten bastante esquecido todo o seu patrimonio, pero o patrimonio industrial moitísimo, moitísimo, e non se quere máis que o que se coñece, e polo tanto, nese sentido, necesitamos moitísima autoestima, moitísima, e a autoestima só pode vir a partir de coñecer e mostrar. E ademais, segundo, porque eu tamén son das que penso que ademais de querer este país e traballar por el, pois hai que tamén ter a posibilidade de non emigrar, é dicir, de traballar aquí. Eu defendo eso. E se algo me doi esta masiva saída de xente nova fora do país, porque o capital humano é irrecuperable e irreemplazable, pois tamén penso que se as actividades de memoria e conservación do noso patrimonio, además de cuidado, permiten que a xente viva, pois me parece moi importante. Moi importante que eso xenere unha economía, ademais unha economía activa, responsable, e non unha economía depredadora como algunha da que vemos en Santiago. E, polo tanto, coido que todo este patrimonio, pois, en primeiro lugar, ten a pegada do traballo da xente que ali viviu, que ali traballou e moita que ali morreu, moitísima, en primeiro lugar, e en segundo lugar, pois, só os povos que coñecen o seu pasado están capacitados para vivir o seu presente e o seu futuro. E penso que aí tenes unha posibilidade enorme de traballo que é verdade que neste momento, e eu digo con toda sinceridade, porque xa a miña idade, pois as mulleres normalmente nos facemos vistas, é dicir, deslenguadas, pois é verdade que a veces non se conta que administracións ou que as administracións, que a forza que se debía contar ou que a inteligencia que se debía contar, pero a pesar disso hai que dar pasos e pasar para diante. Como facemos as mulleres, cando hai que facer as cousas se fan, non se desconta, non? E gracias a eso, moitas veces o mundo vai como vai. Ben, pois, se hai impedimentos da administración, bueno, pois habrá que superarlos mediante mecanismos de crear grupos cooperativos, crear redes, facer que se poña en valor. E eu parto da base de que iso é posible, e polo digo por experiencia, é dicir, cando no goberno do partido plantexamos que había que facer no Fontao, dado que ali estaba unha das minas de wolframio máis importantes, as minas da Brea, que a xente guardaba memoria de aquelas vivencias, que ahora vos vou explicar un pouco por qué, porque é lógico. E en segundo lugar, que ali había patrimonio material como para facelo, porque había un poboado, que non hai moitos, hai varios de colonización en Galiza, pero bueno, había un poboado meneiro en perfecto estado, e ademais un poboado moi excepcional, do que logo tamén falarei, e decidimos aquí vamos a montar o taller da memoria en minería galega. Temos un sitio idóneo. Hai que colaborar coa Universidade. A Universidade de Vigo dixo que sí. No goberno, varias consellerías colaboramos en transversal e nos sentamos a negociar coa familia, que era o que facía falta, non? Porque é verdade que si os dereitos mineiros están xa a maioría deles agotados, é verdade que as familias propietarias
rendistas, a maioría delas, queren conservar aí algo pensando que pode ser un ben de investimento, e que ese é un problema que ten neste momento o Wolframio tamén. Ben, e cando montamos aquelo, pois o presentamos en Europa e Europa inmediatamente dixo que sí, conseguimos fondos. Por tanto, cando se quere facer unha cosa, se fai, punto. Claro, no 2008 se perderon as eleccións e adiós, marchou todo, 2009, perdón, non? Foi en 2009, 2005, 2009. E xa aquelo quedou en nada. E hoxe en día, aquelo que foi rehabilitado con diñeiro europeo está pechado. Pola voluntade de unha persona, a que nos votos do seu lugar lle dou esa capacidade de voluntad. Eu penso que tamén se pode presionar nese sentido, non? Ben, o wolframio foi unha actividade importantísima en Galiza por razóns militares. O cual non quere dicir que Galiza non tuvera minería, claro que tiña. Eu trouxen aquí o mapa do patrimonio mineiro galego, que logo despois podedes baixar, porque é un patrimonio riquísimo e inmenso, desde a época romana, por tanto, empezando desde as médulas, até hoxe, porque é verdade que algunhas concesións mineiras, concretamente as do wolframio, están agardando congeladas a que este mineral, que volve a ser estratégico por razóns tecnolóxicas, poida ter unha segunda resurrección, ou unha terceira, porque tuvo tres. A sublevación militar franquista, a Segunda Guerra Mundial e a Guerra de Corea. Tuvo dous períodos. Ben, aquí hai un material inmenso, e toda unha rede, eu isto non lo vexo, toda unha rede, porque eu vou conseguir outro, por lo tanto, isto grabos, toda unha rede de patrimonio neste momento que se pode poñer en valor e que normalmente é coidado por entidades locales con cariño e nada máis, nin siquiera divulgado nin difundido e utilizado moi para a historia local, pero existen estudios e traballos de xente voluntaria que o fai, para que saibades isto. Vamos a ver algúns do wolframio, pero hai outros. Por exemplo, pois as médulas evidentemente xa están declaradas PIC e, polo tanto, xa teñen un tratamento, pero logo se colledes calquera dos recursos mineiros que temos, como Montefurado ou outros, sí que teñen un pequeno cuidado e historia local que normalmente, tratando que as persoas que fan, é posible poñerlo nun circuito máis amplio. E agora comentaba cos vosos compañeros, o que volvo a repetir, agradezo que me convidaran, que ademais temos que pensar en un tipo de turismo que é o noso, é dicir, o galego do interior. O noso, o galego, que tamén somos turistas e podemos ser turistas, como fan noutros lugares, é dicir, coñecer o noso propio territorio, eso en primeiro lugar, e en segundo lugar hai que pensar en outra xente moi próxima a nós, que neste momento, tanto económica como culturalmente, ao mellor pode ter moito interés, que son os nosos veciños de Portugal e tamén irmáns. O mundo da lusofonía representa neste momento unha capacidade enorme de xente que nos visita e que xa no seu país, e vos recomendo que de vez en cando vayades a ver os proxectos patrimoniais turísticos que teñen ali, como ir a Ponte de Lima, por exemplo, ou a Ponte da Barca, ou a sitios que nos quedan moi próximos e tamén do interior, que teñen en común con nos moitas cousas, pois é posible ver como proxectos destes pequenos, é verdad que o mellor ali teñen un apoio maior das administracións, tanto das feligresías como das cámaras, como do propio goberno, do propio ente gubernamental, un maior apoio, sobre todo xestionar bastante ben fondos europeos. Pero, bueno, ver de que maneira eses recursos se poden utilizar o mellor un ámbito territorial, comarcal ou galego como recursos turísticos e que teñan resposta. A miña experiencia, aparte do frontal, no que me pediron moitas veces que fora a explicar ou a falar, incluso a recoller de datos que a xente dali, a memoria que a xente dali, pois se basea tamén en algúns proxectos que se puxeron en marcha en Santiago a utilizar o propio territorio de Compostela para as súas xentes, baseada na súa propia historia e na súa memoria. E a verdade é que ten un eco enorme. Pois, polo tanto, se vos podedes facer esas actividades, podedes manter a memoria, ademais podedes vivir, mellor que veñan a facer outros de fora, porque van a facer. Porque o que ten de mando ao final ten oferta. E iso é así. Entonces, tamén a min, a verdade que me dá moita rabia que veñamos de fora a facer as cousas aquí que nos podemos facer perfectamente. E feitas as cuñas publicitarias, que me parecen fundamentales, bueno, pois, antes de falar do wolframio, quería agradecervos, bueno, o documental, antes de nada, se queredes velo, eu vos deixo aquí, está aberto, por tanto, eu trouxe
pero a verdade é que prefiero falar con vos, primeiro explicarvos un pouco todo o que é isto e por qué, e logo, se queredes, establecer un coloquio que proyectar un documental durante media hora que o podedes ver cando que queirades, porque a Comisión de Igualdade e do Museo da Cultura, unha das cousas por las que peleo é que este en aberto, en YouTube, está en galego e tamén en inglés, por si hai alguna dificultad, por tanto, podedes acceder a él e verlo cando queirades. Estes, si hai algún máis, do que vos falarei, que ao mellor tedes máis dificultades, pero eu creo que a través da asociación ao mellor o podedes conseguir, porque hai un documental buísimo ao mellor que se puxou o Wolframio, que o fixo tamén unha muller, e do que logo vos direi o título, para incluso en unha película, Lobos Sucios, o sea, que hai bastante documentación xa feita, hai novelas, hai bastante documentación, porque o que non entendo é como este tema non está máis utilizado a nivel audiovisual. É unha cousa que non entendo, porque é un tema que se os de Hollywood estuvieran aquí, madre mía, ya tiñen toda unha serie montada. De documentais, de películas, de series, de todo. Porque realmente dá para moitísimo. Para moitísimo. E eu, vos lo digo, desde o feito de que estuve ali un ano, máis ou menos, traballando con estas mulleres para conseguir que contaran a súa vida. E dá, tirando de fíos, dá tantísimo, tantísimo. É verdade que para mí o mundo do Wolframio non era novo, porque meu pai traballou na mina de Santa Comba. Meu pai traballou en Compañía Minera Santa Comba, que, como sabedes, era unha mina concesionada aos March, e cuyo encargado era Carga Moure, que tiña empresa en Santiago, e, polo tanto, bueno, pois, na miña casa, eso do Wolframio, xa desde pequeniños, meu pai, a mina, o embarque, porque meu pai traballou primeiro na mina Santa Comba e logo traballou no embarque en Carril, na Mequinsa, non? E a explotación do Wolframio pechou no ano 59, tiña 9 anos, e, bueno, pois, e o embarque igual, e entonces a actividade do Wolframio, máis ou menos en Galicia, excepto no Fondao, que si continuou hasta o ano 72, un pouquiño, pois se pechou completamente, non? E agora unha tentativa de abrir en San Fiz, pero non é verdade, o que fixeron en San Fiz foi como unha especie de paripé, non? Para ver de manter a concesión da mina, que están todas caducadas, e desa maneira poder ofertar no caso de que o Wolframio subiera de precio, que subeu un pouquiño, un chisco, nos anos 1907-8, pero que logo que a crise baixou de novo e agora está volvendo a subir porque volve a ser un mineral estratégico en toda a tecnoloxía de hoxe en día, sobre todo nos trens de alta velocidade, que é onde máis se utiliza, e tamén en algún material de perfección, de tecnolóxico punteiro, como pode ser toda a línea dos Mac e os últimos modelos que están sacando os Mac. Efectivamente, o Wolframio foi un material estratégico e na Segunda Guerra Mundial era imprescindible. E por que se convertiu en algo tan importante? Bueno, porque era a única maneira de endurecer todo o armamento para que este fora eficaz e actuara con eficacia. E tanto no armamento pesado como no armamento lixeiro, dado que a diferencia entre a Primeira e a Segunda Guerra Mundial, que se experimentou na sublevación militar franquista e, por lo tanto, na guerra española, na guerra do franquismo contra o goberno lexítimo da República, bueno, pois ese material estratégico decía que entre a Primeira e a Segunda Guerra Mundial hai un cambio fundamental, que a Primeira Guerra Mundial é a última guerra de frentes, de trincheiras, de soldados, de movilización de armamento, e xa na guerra civil española se experimenta castigar a población civil, mediante o bombardeo rasante, como foi Guernica, ou mediante o bombardeo sistemático de cidades como Madrid, etc. Xa o frente dá paso á guerra mortífera, que logo se vivirá con toda a ilusión na Segunda Guerra Mundial. A guerra española serviu de campo de experimentación. E por que o Wolframio está tan esquecido? Bueno, porque forma parte da historia que nos contaron. O goberno franquista foi neutral, verdad? Eso foi o que nos explicaron sempre. España non tuvo nada que ver con a Segunda Guerra Mundial. Só de vez en cando, aqueles locos de esquerda sacaban unha foto onde se veía a Hitler e a Franco en Italia. Pero xa se sabía. Esos eran os masones, os del lado de Moscú e los rojos. E mudar ese relato e contar o que realmente pasou non só precisou un traballo de investigación, que neste momento xa máis ou menos está feito, sino na elaboración dun novo relato. E ese novo relato xa está nos libros de texto, pero é verdade que moito profesorado ainda non o explica porque non o sabe.
non por maledicencia, sino por ignorancia, e a ignorancia pode ser moi ousada, en primeiro lugar, e en segundo lugar, porque, efectivamente, fixademos todo o traballo que consta de facer un relato normal no marco do Estado español, incluso da Segunda Guerra Mundial, xa non digamos do 36 ao 39, pero incluso da Segunda Guerra Mundial. Entón, esa é a razón fundamental. Esa é a razón fundamental. Porque o wolframio foi estratégico para o réxime nazi, é dicir, para Alemania. Porque os aliados podían acceder a él perfectamente. China e India eran as dúas grandes produtoras de wolframio. E tanto tanto Inglaterra primeiro como os Estados Unidos pois non tiñan ningún problema de acceder a ese mineral tan importante para o armamento. Pero a Alemania nazi non podía acceder a él. E entón é que aquí, que sí sabía perfectamente, porque moitas das empresas que traballaban, normalmente o mineral, o wolframio está moi aliado ao estaño, é dicir, eran que traballaban en minas xa desde o século XVIII e XIX, en toda a zona do que podíamos chamar a Gallaecia, fixadevos, no término romano, é dicir, Galiza, o norte de Portugal, Zamora, zonas de Palencia, toda esa zona é donde o mineral de wolframio era abundantísimo. O que pasa é que tiña un uso residual. Pois non sei se, claro, sois moi novos e novas todas, pero eu me acordo que de pequena había unhas cousas así de unha mecha de tela que se ponía con sal e se lle botaba aceite ou se lle botaba un mineral. E ese mineral era wolframio, se lle prendía e daba unha luz que, bueno, que logo a veces se metía no farol, estaba na cociña, fumejaba moito, luz daba pouca. Pero era un mecanismo de iluminación que había moitísimas veces, porque efectivamente o wolframio tamén produce chispas e entonces axuda a que un elemento de combustión, que era o sal, unha mecha, poda producir. Pero eran usos completamente marginales, os que tiñan o wolframio, moi marginales. Realmente se convirtió en importante a partir de 1940, cando remata a sublevación militar franquista e Franco triunfa, e, por tanto, se impón no Estado español a dictadura militar. E, entre outras cousas, Alemania lle dice, oye, que hai que pagar que nos fixemos, que non vos pensedes que actuamos de gratis. Todo o presuposto militar que vos investimos non o tedes que devolver e habrá un momento. E, efectivamente, hai que cobrarse en especies. E as especies son varias. Pero o wolframio debe chegar, o sea, se convirte nun mineral estratégico. E como a legislación franquista prohibía calquera concesión a estranxeiros, as minas teñense que concesionar a novos explotadores, a novos propietarios. Como sabedes, os terrenos mineiros son propiedade pública, nunca poden deixar de serlo, ou que se lle concede unha concesión por un tempo determinado. É o que se chama as cuadrículas de concesión mineira. Entón, no régimen franquista as concesións tiñan que ser todos súbditos españoles. E, ademais, estas concesións se van a facer como pagos servicios prestados. De tal maneira que aquelas grandes familias que investiron na sublevación militar e que, por tanto, poñeron diñeiro para a guerra, porque o que iba a ser un golpe de Estado se convirtió en unha guerra, agora se lles paga desta maneira. Os March, os Cork, os Fierro, é dicir, as grandes familias económicas que apoyaron a sublevación militar reciben, neste momento, a concesión da minería que vai a supoñer beneficios importantes, importantísimos. E Galiza entra nesa concesión de antiguas minas que eran, por exemplo, a de Sanfiz e a de Fontao, con outra que había perto en Silleda, a tiña unha empresa francesa. Normalmente eran empresas francesas, en gran parte, e inglesas. Eran as que tiñan a concesión. E a partir do ano 1939-40, esa explotación do mineral se convirte en estratégica para o régimen franquista e para a Alemania nazi. Para o régimen franquista porque vai a supoñer non só pagar a débeda, sino fonte de divisas tamén, fonte de ingresos. E para os nazis é estratégica, é dicir, imprescindible, si queren ganar a guerra. Ben, e comeza a explotación a destallo de unha actividade mineira que antes era unha actividade mineira ordinaria, de mina, con galería ou aire libre, sin máis, con moi pouco complemento de transformación e industrialización,
Por lo tanto, por un lado, a explotación do wolframio se convirte nunha actividade al estallo completamente, donde está a economía formal, o que se chama a mina, ca súa explotación, os mineiros que traballan na mina, homes, as mulleres, no caso do wolframio, que só traballan no lavado e separado do mineral, o que se chama os lavadoiros, pero tanto como esta economía formal, ahora vos vou a dar as cifras, está a economía informal, dos que se chaman os aventureiros e os rebuscadores, que é este tipo que podedes ver aquí. O Fontao ten unha colección de fotos maravillosas que están todas no Museo de Pontevedra, material que podedes acceder sin ningún problema. Entonces aquí tedes a mina, estou seguindo as fotos típicas da mina, unha muller no lavadoiro, lavando mineral, e un mineiro, moitos deles expulsados porque se dedicaron tamén ao extraperlo. Eu no Fontao entrevistei a varios mineiros que eran da empresa, pero que os botaron fora porque roubaban mineral. Agora veredes por qué, é facilísimo de entender. E a economía informal, aquí a tedes, os que se chamaban aventureiros ou rebuscadores. Con unha palabra, co que fora, se buscaba mineral en calqueira esquina onde aparecera. En calqueira lugar, en terras que eran da propia compañía e que, por tanto, era obligatorio venderlle a compañía ou a empresa mineral, ou en terras privadas, posto que, concretamente no Fontao, había mineral por todas partes. As pedras dos valos das leiras tiñan mineral e se desfixeron todos os valos, absolutamente todos os valos, non quedou ningún valo de pedra. E así, sucesivamente todo. O ouro negro, así lle chaman. O ouro negro realmente recibiu ese nome, non? No caso de Galiza, as explotacións máis importantes estiveron en Casallo, no barco de Valdeorras. Agora xa non queda casi nada, pero hai un documental sobre estas minas e o seu traballo e funcionamento que se chama Lobos Suxos, que está feito precisamente por un home. Este documental podedes acceder a él a través do Consello de Cultura Galega. Toda a información non está colgado en aberto, pero podedes acceder a él a través do Consello da Cultura Galega. E este home fai un moi bo traballo sobre as minas de Casallo, das que xa non queda casi nada. A outra eran Sanfiz e o Fontao, porque había unha pequena mina en Bandeira, pero cando chega o momento da eclosión do wolframio, como a de Sanfiz é tan rica, era unha das minas de wolframio máis ricas de Europa, en canto a cantidad e a calidad de mineral, porque non é só a cantidad, é a calidad tamén do mineral. O que ten de wolframio unha pedra ou a propia terra de wolframio puro. Estaban as minas de Santa Comba, de Barilongo, por lo tanto, estas eran as explotacións mineiras máis importantes, pero, como Galiza é moi rica en wolframio, sí que tamén o wolframio se podía extraer en outros lados, por exemplo, no Monte Pindo, por poñer unha zona de recursos turísticos. No Monte Pindo se extraeu wolframio, e hai dous depósitos que aínda quedan, que era onde se depositaba. O wolframio do Pindo o mercaba a Compañía Minera Santa Comba. É dicir, que incluso cando había explotacións mineral pequenísimas, pois tamén tiñan obrigación de vender a determinados concesionarios para logo enviar mineral. As zonas de embarque estaban sobre todo en Carril, Vilagarcía e Vigo. Era aí onde estaban as zonas de embarque para control de as tropas alemanas de este mineral que chegara a Alemania. Ese eran así as zonas máis importantes. Que se conserven restos, é dicir, que turísticamente vos poden interesar máis a longa memoria ou da pegada ou da xente que ali poda estar, está Sanfiz. A mina de Sanfiz ten un pequeno museo e se conservan varias das instalacións nun percorrido ademais que permite media xornada a pé, co cual, pois é un recurso turístico que está ben para poder facer, fixeron un pequeno paseo, hai unha parte de maquinaria pequena, pero importante, de transformación do mineral e, por suposto, o Fontao. Porque o Fontao conserva a mina, as dúas galerías da mina, que tamén estes aquí en foto, despois este libro se queredes o pasado e se mirades todas as fotos, pero que o Fontao, ademais das dúas galerías, o Fontao fixo toda unha planta de transformación, industrializou toda a transformación do wolframio. E toda esta planta de transformación está intacta, completamente intacta.
Bueno, intacta. Intacta cando fixemos o plan director. No ano 2007, negociamos coa familia e nos permitiu facer o plan director, co cual eu teño un CD con todas as instalacións, porque cando me funda a consellería o saquei. Con todas as instalacións do plan director, para se alguén quer investigar, que saiba que existe ese material e que poda acceder a él. E ademais deso, conservan o almacén. Enfrente ao poboado construído nos anos 50, estaba o almacén. E o almacén ten toda a administración. Os libros de debe e haber. Sacos de mineral. Aí foi onde pude comprobar que un saco de azufre ou de arroz de 1 kilo, no caso do wolframio, pesa 3 kilos. De tal maneira que iso permite entender perfectamente todo o que nos contaban ali cando fomos a gravar o poboado de como sacaban o mineral da mina en calzós que os homes tiñan ese proceso con 2 bolsillos, en zocos do avó de Elena Ferro, co tacón que se abría, e normalmente o que podían sacar era de 1 a 3 kilos, para logo guardalo nas escaleiras de madeira que normalmente tiñan unha trampilla e vendelo en estraperos. Ese era o sistema. O Fontao foi a mina máis importante, xunto con outra de Zamora, unha de noite do norte de Portugal e outra en Palencia, para a obtención de mineral de mellor calidade e, por tanto, que máis ambicionaban os alemáns. E iso explica tamén por que desde o primeiro momento na mina de Fontao se creou todo o mundo de espionaxe e estrapelo. Para a memoria e contar como guías turísticos, todas as minas de wolframio tuveron traballando presos. Todas. Porque, en primeiro lugar, se ibas como preso a unha mina, redimías traballo. En primeiro lugar, é dicir, normalmente por 2 días traballados te permitaban un día, co cual reducías pena, se non había delitos de sangre non quedara xa nunha gavia asesinado, pero como foron tal cantidade de presos, de personas presas, pois traballaron na minería, igual que no Val dos Caídos en outro lugar, traballaron na minería moitísimos presos. En segundo lugar, había unha parte importante dos presos eran asturianos ou de León, da zona mineira, porque tiñan coñecemento da explotación de mineral e que do que se trataba era de obter o máximo e de mellor calidad o máis rapidamente posible. Por lo tanto, pois tamén se contou con esa xente, inda que no Fontao nos dixeron tamén que había mestres, que había alcaldes, o sea, era un elenco máis variado. No Fontao chegou a haber, no momento de maior traballo na mina, hasta 270 presos. No barracón dos presos, un barracón de madeira, perdón, un barracón de pedra, que a parte alta de madeira, que unha parte aínda se conserva, unha parte aínda está. E logo está o poboado. Nos anos 50, un dos COR, que estudiara arquitectura en Finlandia e en Noruega, deciden, por iniciativa da familia e co respaldo de Franco, construir un poboado como aqueles poboados de repoboamento que se fixeron sobre todo na zona de Extremadura para asentamento de poboación agraria en determinadas zonas para producir agricultura e acabar ca fame e cas cartillas de racionamento. Pois entón é un poboado, o que pasa é que é un poboado maravilloso do punto de vista arquitectónico, completamente rehabilitado e que ademais do propio poboado, é dicir, das casas dos mineiros e dos encargados, son casas diferentes, as dos encargados son máis grandes, as dos mineiros teñen a casa do mestre e a mestra, unha escola de nenos, unha escola de nenas, un economato, un cine e unha barbería. Todo eso está ali, xunto con unha iglesia, todo eso está ali no Fontao, que se pode visitar e con unha calidad constructiva impresionante, que parece mentira que aquilo se fixera na Galicia dos anos 50. Hai poucos poboados de vivendas sociales daqueles que se fixeron xa a finales dos 50 que teñan a calidad que ten o poboado mineiro de Fontao. Ben, o wolframio, por tanto, se convirte nun elemento fundamental e, ademais, a partir do ano 42, sobre todo a partir do ano 42, a actuación dos ingleses vía espionaxe para que o wolframio, si sale da mina en maus nazis, caiga ao mar, é dicir, acabe no mar, vai a ser intensísima. Intensísima. Por lo tanto, temos por un lado presos, por outro lado, estes presos vai a conlevar que a actuación dos guerrilleiros, é dicir, dos fuxidos, en Galiza teña unha importancia enorme, e esta propia rede de presos moitísimas veces é a encargada de conseguir que o mineral non vai a parar a maus alemanas, a maus nazis. Pase a maus aliadas e acabe no mar, que era onde remata a maior parte do wolframio que cae en maus inglesas ou que forma parte, digamos, do extraperlo.
Por lo tanto, imaginádemos o que é todo este mundo, e estou simplemente falando de pura explotación de mineral neste momento. Por exemplo, a reconstitución do Partido Comunista en Galicia se fai en torno ao mineral de wolframio, concretamente entre a mina de Santa Comba e a mina de Bariló, a mina do Fontao. No Fontao, os guerrilleiros que se organizan son os corcheiros, como sabedes, na mina de Santa Comba son os Foncellas, que acaban de devolver 4 cadáveres de unha partida, me parece que fai no mes de xulio, devolveron os cadáveres de 3 homes e unha muller asesinados polo exército e que actuaban na zona das minas de Barilón, por tanto, de Santa Comba. É dicir, todo este mundo forma parte de toda esa historia tamén de Galiza, de por que aquí a guerrilla tuvo tanta importancia, aguantar tanto tempo e resistiu tanto tempo. Todo ese mundo forma parte da historia de Galiza. E ben, o wolframio, o Estado vese na obriga de fixar un precio tasado. Portugal o puxera a 100 pesetas e o goberno franquista tamén o pon a 100 pesetas vendido no mercado oficial. É dicir, que o kilo de wolframio valía 100 pesetas. Imaginádamos no ano 40 100 pesetas. Era unha fortuna, unha verdadeira fortuna, 1 kilo de wolframio. Xa digo, un saco de azúcar 3 kilos. Pero é que nuestra perlo chegou a 200 pesetas. De aí que o wolframio se convirte nun verdadeiro comercio como seña. Os que traballan na mina procuran que os sacos vayan furados para que vayan caendo polo camiño, se non deixan unha parte do mineral metido en algunha zona de agua para poder o sacar despois, se non o esconden nos tocos ou nos calzós, é dicir, forma parte de todo, máis o grupo dos guerrilleiros, máis o grupo dos presos que procuran que o mineral, todo isto que vemos en moitísimas películas e que non sei por que en Galiza non está contado. Non entendo por qué. Porque, desde logo, aparte de ser historia, cinematográficamente, dá unhas posibilidades enormes. Hai escritas varias novelas, hai un filme tamén que se chama Lobos Suxos, tamén o que pasa, a mí o filme gustou, o problema é que quixeron meter demasiadas cousas. Porque entre que meten, como non, sendo Galicia e Alemania, as bruxas e o esoterismo, eso me gusta moito. As bruxas e o esoterismo. Ben, as irmáns de Rivadavia que facían cruzar polo río xudeus, as propias minas de wolframio, os presos, claro, ao final, en 2 horas, pois é demasiado, non? É demasiado. Sin embargo, sí que hai un documental que se estrenou ano pasado, que fixo unha rapaza, unha muller, Paula Coach, que tivo varios premios, que se titula A batalla descoñecida, o wolframio. Porque este documental, que eu recomendo ver, está estrenado, tuvo premios en varios festivales, por lo tanto, coido que debe ser posible acceder a él. Non debe estar en aberto, pero debe ser posible verlo, porque este documental o que fai, aparte de contar toda a historia do wolframio, dá datos económicos moi importantes de que significou para o franquismo, como pagou as débedas de guerra que tiña que a Alemania nazi. É dicir, dá toda unha serie de datos científicos e fala, pois, xente que sabe moito deste tema e que o estudiou a nivel económico. Perfectísimamente, como pago de débeda de guerra a Alemania nazi por parte do régimen franquista. O ten perfectamente estudado. Entonces, eu creo que, para mí, é o que mellor corresponde ao que pode ser unha visión histórica e económica do que realmente significou o wolframio. Logo hai varias novelas, hai unha de Víctor Freixanes que está moi ben, que se titula A cabalo de ouros, que conta todo o mundo social do que vamos a falar agora. Hai unha de Ricardo de Valenzuela, Era tempo da pandar. Hai unha de Fariña Jamallo, que tamén está moi ben, A balada do wolframio. E hai outro de Cabalanda, que foi un preso que estuvo traballando na mina, concretamente na mina do Fontao, e logo escribiu un libro que se titula Wolfram. Por tanto, bueno, creo que está pois xa bastante ben estudiado o tema do wolframio. Pero a miña sorpresa, e vos lo conto así, a miña sorpresa cando fun ali a traballar con aquela xente, porque, por exemplo, o meu pai nunca nos contou nada do wolframio, nunca. Solo cando xa estaba moi maior e xa estaba enfermo, unha vez xa Carmona Badía, que é unha das persoas que máis estudiou non só o wolframio, sino toda a minería e a industria galega, que é profesor en económicas, o quixo entrevistar. El dixo que sí, pero dixo que só quería que estuvera Xan Carmona e el.
e que solo se fixera público cando el morrera. E ali contou algunhas cousas. Contou, por exemplo, que as mulleres que traballaban lavando o mineral que estaba fora da mina eran a maioría mulleres cos homes represaliados e que os encargados da mina se aproveitaban delas. Vos entendedes perfectamente, non? Que cando esa mina era dos March, cando un dos March tuvo unha operación de corazón na que pensaba morrer, e como se salvou con aquela caridad cristiana franquista da Santa Cruzada, mandou unha paga extra para todos os traballadores da mina, esa paga extra desapareceu, e aí están implicados o encargado da mina e o abogado, Parga Moure, e o abogado que non sei quen era naquele momento. É dicir, un desfalco, se quedaron con ese diñeiro que nunca chegou aos traballadores. Como a partida dos Foucellas, que logo asesinaron ali cerca por Valdo Dubra, a deixaron tirada nunha coneta e que eran daquela zona, por 2 veces, cando o camión iba cargado de sacas cara a carril, se apropiaron de todas as sacas e deixaron un escrito que poñía: o goberno lexítimo da República se fai cargo deste mineral que pertenece ao povo español. 2 documentos. Contou esas cousas, bueno, pois que ocurrían naquel momento. E o que sí recordo é que meu pai sempre decía que nunca vira tantas xollerías como en Santa Comba. Eso sí que me lembro de escoitar en casa. Eu nunca vi tantas xollerías como en Santa Comba. Está cheo de xollerías Santa Comba. Nos anos 50, que ver que mercaba unha xoia. Por lo tanto, cando logo despois no Fontao, e gracias á Asociación de Veciños, que seguían mantendo, que se chama ademais a Asociación de Veciños Minas da Brea, que sigue mantendo a memoria do poboado, porque viven ali no poboado rehabilitado, que unha vez rehabilitado se convertiu en vivendas sociais, en alugueiro, as que era posible acceder en compra, e, por tanto, accedeu xente nova, con recursos económicos limitados, e que montaron unha asociación de veciños para seguir celebrando a festa de Santa Bárbara, que se iniciou a súa celebración precisamente no momento do Wolframio, e que é o 4 de decembro, e que se fai todos os anos, e para manter viva a memoria da minería da zona, e recoller, digamos, a memoria da xente que ali traballou. Bueno, pois cando me empezaron a contar cousas de como vivían ali, algunhas das mulleres morreron todas, xa as que entrevistei non vive ninguna, como era a vida social máis aló do traballo, que todas coincidían, todas as mulleres, menos unha que traballou na mina como lavadora, e traballaban nas cuadrillas informales, é dicir, buscaban mineral por fora, en terrenos da súa propiedade ou do que fora, non? Entonces, e unha delas tuvo Salón de Valle. Entón, o primeiro que decían é que a vida era moi dura porque podías morrer. A minería do Wolframio implicaba que pudieras morrer en calquera momento porque había un derrubo, porque podías afogar no río, porque te podía pegar un tiro a Guardia Civil, como contan no documental algunha delas. É dicir, a vida valía pouco, pero que a vida era relativamente boa e agradable. Estamos falando dos anos 40. Eu que tiña a imaxe aquí era a miseria, a pobreza, todas de negro, as cartillas de razonamiento, a fame, o extraperlo, a Santa Cruzada, en riba de todas as mulleres, e as que tuveran as mulleres represaliadas, as mestras todas represaliadas, e as que tuveran un mínimo de contacto ca República por lo que fora, peladas con aceite de ricino. Eu era esa idea que tiña. Entón, chego ali, e esta muller que viña ao Salón de Baile me dice: eu era nena e iba á escola, porque había un preso que nos poñía a escola a 7 da tarde cando acababa o traballo na mina. E a escola que poñía era para nenos e nenas, e era un profesor da institución libre de enseñanza. Por tanto, ali era unha illa. Segundo, no barrio da Madeira, bueno, para decirvos a data, en Fontao, na mina, traballaban en torno a 700 traballadores, contando os presos. En Fontao traballaron de 7 a 8 mil personas. De 7 a 8 mil personas. Todo o sistema de comunicación se mudou, evidentemente para que o mineral pudera salir da mina, que era o máis importante, que os camións de mineral puderan salir da mina, pero eso favorecía que xente de toda Galicia pudera ir ali a traballar. A agricultura prácticamente desapareceu. Os hórreos, as cortes, todos se dedicaron a dormir, a dar dormida a xente que iba ali a traballar, polo precio de unha peseta. O
O sea, estaban estipuladas as tarifas. A dormida unha peseta, unha taza de caldo unha peseta. Estaba todo estipulado como tarifa única. E todas as dependencias que había se puxeron ao servicio da mina e da minería. Todas. Dormían homes e mulleres xuntos. No ano 40. E facían o que podían, nos dábamos a volta de noite, se iban horas en frente, se hacían o que se podía. É verdad que eran novos, e perfectamente que sabedes que cando se novo, pois normalmente a memoria moi selectiva e ten tendencia a guardar o bo e o esquecer o malo, pero é que había no barrio da Madeira, que foi o barrio que medrou todo por riba da mina e da fábrica e do almacén, había 60 bares, 4 cines e 5 salóns de baile, con actuacións con orquestas e conxuntos. Bueno, os conxuntos eran un acordeón, unha trompeta, unha gaita, o que foi. E se facían bailes. Lembrade que o Antroido estuvo prohibido por decreto franquista estos anos 60. É dicir, que a mí aquilo me pareceu, dixo, bueno, que isto non é posible. Donde estamos? Donde está aquí o franquismo, sobre todo a cruzada, a sección femenina, os curas, a iglesia, as misións? É dicir, era todo un mundo para ben e para mal, completamente como unha pequena illa diferente a todo o resto. Nas cuadrillas da guerrilla había tamén mulleres, e sobre todo as mulleres facían de enlaces. Eran os enlaces, algunhas estaban na guerrilla, pero sobre todo eran cos enlaces. É dicir, que era un mundo completamente diferente, xenerado por ese viñeiro que a Guardia Civil toda estaba metida no extraperlo. A maioría das transaccións económicas de extraperlo facíanse nos propios bares, é dicir, nas casas da Madeira. E era relativamente normal, eles contaban, alugar un taxi, que non sei de que maneira funcionaría, porque o combustible, a wolframio os taxis non funcionaban. Entonces, bueno, pues, con alcohol, con gasol, bueno, era ir a Santiago ou a Vigo e o mellor nunha noite fundir 2 ou 3 millóns de pesetas. Porque o día seguinte a vida valía tan pouco e o diñeiro só servía se a vida existía, por lo tanto, como o día seguinte podías morrer, que te importaba? E se non, o día seguinte ibas a mina e malo sería que non atoparas un kilo e que se o vendías ao extraperlo eran 200 pesetas. Entón, realmente, por moito control que o franquismo e o réxime nazi intentou poñer na mina, a realidade, ao final, supera muitísimo as barreiras de control que se pretenden establecer. E realmente, pois, o que contan estas persoas, e o podedes ver no documental, e o podedes ver en calquera documental, é que, ao final, o wolframio pois xenerou todo un mundo social que incluso está recollido tamén nas fotos que hai en Pontevedra, pois aquí tedes as festas, na mina da Brea había un equipo de fútbol, con un campo de fútbol, as primeiras comunións, a escola, todo. Na maioría das aldeas non houve escola. Hasta finales dos anos 40, non había. Bueno, pues todo este mundo social novo que aquí aparece deriva de o wolframio e a actividade do wolframio e todo en torno ao que o wolframio en sí movía. Entón, eu coido, antes de cedernos a palabra para establecer un coloquio, que como circuito turístico inmediato hai a posibilidade de a 20 minutos de un aeroporto internacional como é Santiago e indo cara a Silleda, coller en dirección Merza e establecer unha xornada que podía comenzar na propia vila de Merza, visitando a Elena Ferro, neste momento unha artesana que demostrou sobradamente que innovando se pode manter a tradición e a modernidade e convertirse en un produto de mercado internacional, que ademais é moi bo para o clima galego porque non te mollas os pés e non colles colores de gorxa, aparte de ser fashion completamente para calqueira actividade masculina ou femenina, que os homens tamén poden levar focos. En primeiro lugar, pero ela vos pode contar a historia do seu avó, porque o seu avó traballaba facendo zocos cando funcionaba a mina da Fontán e sabe perfectísimamente toda esta historia. Na propia vila de Merza, como sabedes, hai un patrimonio turístico que é o Antroido, que está declarado como patrimonio turístico. A unha distancia de 10 minutos subindo por unha costa hai uns baños, un balneario de augas sulfurosas, que tamén Galiza ten un recurso inmenso de augas.
que son bons para a saúde, pero son bons para descansar e, por tanto, todo o mundo tan estresado que leva por aí adiante, pois lle ven moi ben a utilización desas augas. Ademais, de ser moi boas, o balneario está reformado e a verdade que está precioso. Se pode seguir o roteiro visitando o poboado do Fontao, agora vos falarei 5 minutos del para que saibades como é, o poboado do Fontao, e se pode seguir camiño desde o poboado do Fontao até a fervenza do Toxa, o mosteiro de Carboeiro, donde, bueno, pois, no caso de que a xente, pois, seña maior, pois, se lle poden levar uns bocadillos e tomar ali un picnic ou comer, e se a xente pode levar unha mochila a espalda, e logo despois volver a Vila de Silleda, que ten recursos gastronómicos, aparte das famosas rosquillas, suficientes para pasar unha xornada preciosísima, diferente en verão, porque vos podedes dar un baño no río, en outono, porque o colorido de toda a arboleda autóctona que queda ali é impresionante, ou na primavera, que é o mellor momento para visitar a fervenza da Toxa, porque é cando leva máis caudal de auga. Por lo tanto, todo isto, que como ves, reúne todas as condicións para facer unha xornada turística e patrimonial espléndida, está ali nunha contorna como moito de 10-15 kilómetros, que é das distancias que vos estou falando. Eu a fixen xa varias veces con amigos, hai bastantes casas de turismo rural, no caso de que se queiran estar 2 días, decir que hai moitas posibilidades por ali, ou que se quer ampliar un pouco, neste momento as terras do Deza, e, por tanto, toda a zona entre Lalín e Silleda tamén oferta unha cantidad de recursos, tanto de tipo natural como matrimonial, como gastronómico, impresionante, que hai que poner en valor. Creo que todo isto, bueno, pois é fácil. O de San Fice se pode facer unha mañá, o de Casallo xa é, de Casallo do Wolframio queda pouco, en Casallo que queda sobre todo a minería, toda a minería desde a época romana até hoxe, en que é unha zona en que se sigue explotando a lousa e, polo tanto, ten unha actividade económica importante que os franceses tratan de apropiarse, poñendo a denominación de origen da Ardoise. Ardoise se volvera, é pizarra galega. O que pasa é que eles lle poñen a imaxen de marca e así a venden como produto autóctono, pero efectivamente o selo de calidad, tanto na calidad do produto como no seu tratamento para diferentes usos, pois sale ou ben de Valdeorras ou ben tamén da zona da fronteira con Asturias, ali tamén hai unhas minas de pizarra importante, en Fonsagrada, bueno, hai varias zonas que, como a lousa en Galicia é moi abundante polas características xeolóxicas do territorio. Pois, ben, o poboado do Fontao. O poboado do Fontao é unha rara pérola, unha alfaia que temos na Galiza. Hai algún poboado máis, pero da calidade do Fontao, non. Porque a familia Cor, que é unha familia que apoiou a sublevación militar franquista, por eso tuvo a concesión despois da mina a partir do ano 40, é verdad que tiña moitas ramas, eran moitos irmáns, moitos, é unha familia relativamente numerosa, e aí nesas ramas debía de haber un pouco de todo. Porque un deles, nos anos 40, no ano 47, 48, cando xa rematara a Segunda Guerra Mundial, decidiu marchar a estudiar arquitectura fora. E o fixo nos países nórdicos, que neste momento xa estaban constituindo unha vanguardia de transformación do mundo dentro da arquitectura. Tamén o facía Brasil, pero en Europa os países nórdicos eran os que máis xa tiñan unha tradición destas vivendas colectivas, no período entre guerras, sobre todo Austria, pero Suecia, Noruega, Finlandia empezaron a levar a finais dos anos 40 en todo o mundo da arquitectura, tanto no diseño como nos materiais, nos dous. E, por lo tanto, este home estuvo estudando ali, e no ano 50, dado que a mina do Fontao, o momento de maior produción foi a Segunda Guerra Mundial, pero cando a Guerra de Corea volveu a haber un repunte porque China era comunista e, por tanto, pechou as fronteiras de venta de material estratégico para a Guerra de Corea e, por lo tanto, había que procurarse wolframio, xa non podía vir de China, e o de India, que tiña Inglaterra, pois eran cantidades moitísimo máis reducidas, o maior produtor era, e sigue sendo, China, e, polo tanto, o wolframio volve de novo, non a ter aquela eclosión que tuvera na Segunda Guerra Mundial, pero a ser de novo un mineral estratégico. E, polo tanto, desde o ano 50 hasta o ano 55, houve aí un repunte na explotación de mineral, en aquelas minas que non lo tiñan explotado, concretamente na de Abrea, na de San Fiz tamén, na de Santa Comba tamén, en Casallo menos, porque xa estaba moi explotada, tamén a calidade do material non era tan boa, e, polo tanto, nese momento volve a haber un repunte na explotación do wolframio, xa nos anos 50. E a mina
si ben non vai a ter todo aquel personal que tuvo nos anos 40-45, ten xente traballando. A maioría dos presos xa non están, pero bueno, ten unha cantidad importante de personal e sobre todo en un momento en que se moderniza máis o sistema industrial de transformación do wolframio. É dicir, a fábrica se electrifica, se moderniza, se poñen o sistema todo de poleas, de mesas de traballo en cadea, se moderniza, digamos. Que deu de ser obra tamén de algún dos irmãos Cor que coñecía o sistema en cadena dos Estados Unidos, é dicir, a produción fordista dos Estados Unidos. E un deles é este arquitecto que, a través da familia, consigue que no Fontao se faga un poboado de repoboamento, é dicir, un poboado de poboación, como se fixeran e se estaban facendo en outros lados do Estado español. Repito que sobre todo en Extremadura, para asentar poboación en aquel momento. E o que fai el, xunto con outro arquitecto, que non vos digo o nome, que se vai a quedar a vivir en Pontevedra e que se reclama como galego, morreu cando estábamos facendo a rehabilitación do Poboado, morreu con 90 e pico anos. Sí, non me canso de estar que teño aquí. Teño fichas e así acabo antes. Joaquín Basilio Vaz. Joaquín Basilio Vaz, que quedou a vivir en Pontevedra e que traballou, además firmaba como galego. Era de origen andaluz, pero quedou aquí. E entonces fan o poboado, empezan no ano 51, 52, a escasez de materiales retarda un pouco, pero se inaugura, no documental está o momento da inauguración, porque conseguimos unhas imaxes gratuitas. O documental está feito todo con imaxes gratuitas, porque como non tiñamos dinheiro, pois o fixamos todo e atopamos bastantes imaxes gratuitas, entón baixamos todo o gratuito que había, e hai unha asociación en Vila García moi importante que se chama O Fallado da Memoria, que ten recopilado muitísimo material e que atopou unhas imaxes da inauguración do poboado, porque nodo é carísimo. Coller imaxes de nodo piden unhas tasas elevadísimas. Entonces están ao momento da inauguración do poboado, e o poboado ten unha calidad, aparte unha visión social importantísima, ten tamén unha calidad arquitectónica moi boa, de tal maneira que a súa rehabilitación foi relativamente doada, foi moi doada a rehabilitación, e hoxe en día ali está vivindo xente, é dicir, son vivendas sociais nas que viven. No que incluso tuvemos que hacer unha pequena guardería nun piso, porque naquele momento había nunha das vivendas, porque había unha cantidad enorme de nenos e nenas, incluso se fixo parte infantil, se recuperou o campo de fútbol que estaba ali, e a idea era no cine, o cine se rehabilitou como tal, tiña a máquina de Super 8 e as bobinas ali, todas enferruxadas, pero se restauraron, foi posible restauradas, e a idea era facer o taller da memoria da minería nos dous edificios, na escola de nenos e na escola de nenas, e no economato facer un centro de estudo sobre a minería en colaboración coa Universidade de Vigo e, ademais, a través da Consellería de Educación, facer campamentos de verao para nenos e nenas para que poideran ali, esta oferta que hai educativa de verao, pasar ali o verao, que reúne todas as condicións para facer un campamento dunha semana maravillosa e a semana empaparse na industria e na historia da minería de Galiza. Ese é un soño co que vos deixo e que algún día podremos recuperar. Moitas gracias. Bueno, espero que fora suficientemente clara porque eu non sou unha especialista do wolframio. Eu só fixen o documental para que o traballo das mulleres permanezca, porque como as mulleres non están na economía formal, non deixan pegada, e se les grava, ou se non desaparece todo o que fixen. Vale. Bueno. Sí. Despois sí. Te entendí mal. ¿Vendíase los mismos o vendíase por qué fue que se le vendió a los ingleses? En principio no Extraperlo entraban só os ingleses, foron os que empezaron co Extraperlo. Despois hai espías nazis que tamén se dedicaron a eso. É que ao final, claro, porque ao principio foron os ingleses. Pero claro, se tú pasas de 100 pesetas, que era a tarifa oficial, a 200, ou entras nese mercado, ou se non, por moita represión, pero se a propia Guardia Civil se meteu no mundo do Extraperlo. Entón, claro, era moi difícil controlar todo eso.
E hai unha familia que estaba sentada en Vigo, escribiu un libro tamén, o rapaz este que traballou no Correo Galego ten unha novela que fala desta familia, que é unha familia nazi asentada en Vigo, que incluso trouxe unha orquesta, trouxe unha sinfónica de Berlín, Trixo Sinfónica de Berlín a actuar no Teatro de Vigo. E era unha familia, eu teño, no documental xa un nome, que foi, era unha das que se dedicou precisamente ao extraperlo. Esa familia se dedicaba ao extraperlo, porque esa familia era das que estaba metida no embarque de Vigo. Entonces, meteron espías no extraperlo porque eso garantizaba que no embarque de Vigo mineral, ainda que fora por esa vía, chegaba tamén. Pero maioritariamente foron os ingleses, maioritariamente. O tiraban ao mar directamente, xa. Directamente ao mar. Claro, que iba a facer con él? Eles non o precisaban. Sí. Creo que a familia, vou facer mención, non sei, porque eu vou falar do cargadoiro que hai en Rande, que a familia Grenzer-Boller estaba ficado en Vigo. Sí, non sei se sería esa. Era esa, sí. Ben, o que a miña pregunta ten que ver, porque leí que, bueno, el tiña fábrica, está un pouco de Tapadillo, que onde está en Meirande, pero el primeiro que comprou foi o cargadeiro que hai para transporte. O embarque, o que se chamaba o embarque, que era fundamental. E decían que tiña dereitos en 4 minas. Eu isto non o sei, se sabes algo. Eles non podían ter, o sea, o régimen franquista a nivel legal era clarísimo. Só podían ser profesionales de explotación, de explotación mineira, españoles. Por eso te pregunto. Españoles. O que pasa que, inda que eran españoles, eran testaferros. Vale, de acordo. Eran testaferros, moitos. É dicir, eso ademais no documental, ese que vos dixen da rapaciña, de Paula, o deixan clarísimos que ali falan. Creo que fala Ángel Viñas, que é un dos que máis sabe de economía da guerra, fala Xan Carmona, falan varios. Entón, é verdade que algúns eran testaferros con dereito ao lucro, total e absoluto, pero eran testaferros. E ese mineral iba directamente aos concesionarios alemáns a través do embarque. Claro, pero sabía que non me cuadraba. O que pasa que dereito a mina pode ser que tuveran antes, porque sí que é verdade. Vamos a ver, hai unha cousa que en Galiza tampouco non se conta. Os espías nazis aquí xa viñeron nos anos 20, porque a maioría das bobinas que se puxeron en marcha nas pequenas centrales eléctricas e que alimentaban a electricidade ou pequenas fábricas eran alemanas. Por citarvos, en Santiago, Brandía, donde agora hai un hotel en Vidán, no grupo ese de vivendas, aí o que agora é un hotel, que non quero dicir o nome, porque senón me dirán que estaba propaganda, esa foi unha fábrica de coiro, unha fábrica de papel, unha fábrica de sacos, e tiña unha bobina, tiña unha pequena bobina, porque producía electricidade. Incluso hoxe en día, se esa bobina se puxera a funcionar, para aquela zona daba electricidade suficiente, polo caudal de agua que leva ali o río, bueno, xa é o Sar, porque o Sarela xa entrou no Sar en aquela zona. Ben, pois a maioría destas mini-centrales que estaban un pouco repartidas por toda Galicia, a maioría das bobinas eran alemanas e eran técnicos alemáns, inxenieros, etc., que viñan aquí a colocalas e o seu mantimento, e moitos quedaron como espías nazis xa aquí. Ou, para o caso das mulleres, profesoras de alemán. En Santiago había unha famosísima que ademais formaba parte dos paseadores, é dicir, formou parte do grupo que paseaba a xente en Santiago e que daba clase de alemán. E todo o mundo lle chamaba alemana. Que ademais eu, cando era pequena, toleara, estaba tola, porque era a amante, bueno, a compañeira, non sei, me dá igual, como lle quera chamar, do farmacéutico Víctor Casas, das Casas Reais, que morreu ao pouco de empezar a sublevación militar, e que era non só era falangista, senón que era un terrible, e esta doña Obdulia, estaba tola e lle daba de comer as palomas donde poñían, en Santiago poñían a censura dos cines na Casa da Armada, que está na Rúa do Vilar, debaixo dos Portales, onde logo estuvo a Cogés. Bueno, pois eu recordo esta muller de pelo branco onde lle comer as pompas, porque xa estaba, era unha Diógenes clarísima, andaba cargada de bolsas. Bueno, pois esa muller era unha espía nazi, e logo aquí a dar clases de alemán, é dicir que xa estaba unha infraestructura creada nos anos 20, a través da minería e a través da electricidade.
E iso sí que nas novelas está bastante. Sí, mellor é dos anos 20. Sí. Quería preguntar, bueno, falou dos anos álxidos, ¿no? 39-45. Sí. Bueno, 40-45. A miña pregunta vai dirixida no sentido de que eu teño familia que traballou no Wolframio. Sí. Meus tíos, Moita xente. a avó e tal, na zona dos Montes do Testeiro. Que pasa que, bueno, non tuve a oportunidade de falar con eles, de preguntarlle, porque eu o que si tiña entendido é de que moitos traballaban limpando, e estamos falando dos anos 50 e algo, é dicir, que é posterior, pero eu tiña entendido de que eles limpaban sobre os escombros do que xa se había lavado. Sí, eses eran os rebuscadores. É que había, como dixen, os que traballaban na mina, que eran, digamos, os que tiñan cartilla, os rebuscadores e os aventureiros. Había como 3 categorías. Pero polo que tiña entendido, que era a miña pregunta de como estaba eso repartido, tú tiñas un espacio onde podías traballar, senón non podías abarcar. Estaba todo repartidísimo. Ainda que fora rebuscador, non? Estaba todo repartido. Tiñan cuadrillas adxudicadas. Incluso na informal, tiñan obriga de vender a determinados proveedores. Incluso, outra cousa é que logo se dedicaran a extraperlo, pero se dedicaban de xeito ilegal e arriscaban de que os detiveran. Porque incluso os de economía informal e os rebuscadores, por exemplo, no Fontado, tiñan obriga de venderle os corte. Ou no Pindo, tiñan obriga de venderle a compañía minera Santa Comba. É dicir, en principio o réxime intentou controlar toda a explotación do mineral. Outra cousa que conseguira, pero estaba todo perfectamente definido. E nos anos 50 igual, non só no 40-45, hasta que pecharon, foron pechando as minas, que a de Fontao foi a última, porque ainda no 71-72 tuvo unha pequena explotación. Agora teñen os corpos, teñen 2 minis centrales ali no río, que as dou Fraga, unha concesión da época de Fraga. Pero daquelas centrales dos ríos que facían as minis centrales aquelas, non? Bueno, todo eso estaba perfectamente controlado. O que pasa é que eso todo controlado tiña o extraperlo por riba, e tiña os ingleses, e xa na guerra de Corea o extraperlo era moito menor, non había extraperlo. O extraperlo sobre todo era no 40-45. Despois non había moi pouco extraperlo xa, nos anos 50 xa estaba todo moi rígido, pero era... E podías incluso traballar temporalmente. Hai unha historia bonitísima, e vos la conto porque se me esqueceu. No Pindo hai unha muller que lle chaman María dos Fetós, porque vive na aldea dos Fetós, que ten 92 anos e é unha pandereteira maravillosa. Toca a pandereta e canta de maravilla. E María dos Fetós, cando era nova, foi a traballar no Wolframio porque quería uns brincos de ouro e na casa non os compraba. E estuvo traballando 3 meses no Wolframio. E logo, cando tuvo diñeiro para comprar os brincos, volveu ao que facía sempre, que era traballar nas terras, como chaban ali, traballar nas terras e ir polo monte vendendo a muros ou atravesar polo mar nun barco a vender a Cee e a Fisterra. Non había ponte, había que ir en barco polo mar. Entonces, bueno, historias destas hai moitas, pero estaba todo perfectamente delimitado. Incluso nos anos 50, porque, por exemplo, me acordo que papá co camión iban a recoller o Wolframio e o Pindo. No Pindo era de Santa Comba. O do Pindo era de Santa Comba. Tiña asignada a mina de Baridongo e tiñan que ir a recollerla. Eu sei que, por exemplo, aí era unha empresa vasca. De feito, un dos encargados acabou casando con a bisavó a mí. Pero si non tiña claro o tema de... porque non era empregado da empresa a traballar, sino que podía ir calquera, pero a un determinado... E logo con obriga de vender. A esa empresa vasca, neste caso. Claro, neste caso. Por exemplo, é curioso seguir a traza Pargamoure, que foi o encargado de Compañía Minera Santa Comba, e aquí, é curiosísimo, seguiron, que foi un dos promotores do ensanche de Compostela nos anos 70. Gran parte dos pisos do ensanche foron feitos por él, bueno, por unha sociedade que estaba aí. Diñeiro da mina. Comprou terras en Santiago, e o ensanche, pois,
Rúa Nova de Baixo, Plaza de Vigo, todo eso é unha promoción feita pola súa sociedade. Toda esa zona. Parga Moure tiña as oficinas no Camiño Novo. Vedes onde está o Camiño Novo, a entrada da universidade pola porta 20. E mercou todo, bueno, pois todo o que hoxe é Santiago de Chile, todo eso. E nos anos, os especuladores son os mesmos. Hai o fondo aí. Eu quería meter unha punta, falamos do documental de Paula Pons, ten aberto, está colgado na web da RTVG. Pois mira, xa está, xa Sonábame, de maneira indefinida, pero agora mesmo está colgado en aberto, pode ser. Eu queria preguntarche, porque falaste ao principio de Valdo Dubra, pero perdíme no que comentaras, que non me quedé con isto. No, é que en Valdo Dubra había un grupo de guerrilleiros que era naquela zona, o que se chamaba unha partida ou unha cuadrilla, que normalmente estaba formada por 4 ou 5 personas. Republicanos eran 3 homes e unha muller. E estes actuaban na zona de Arzúa, bueno, tiñan un campo de traballo, un campo de acción bastante grande, eran fuxidos, pero pertenecían ao Partido Comunista, o sea, formaban parte da organización do Partido Comunista de Lenin. E foron os que, polo menos 2 veces, se fixeron con un mineral que viña na mina de Santa Comba para embarcalo un carril, deixaron a nota que estaba no servicio da República, e foron asesinados, os mataron, e quedaron tirados nunha cuneta, eu creo que pertiño de Benvibre, pola zona de Benvibre, por aí, non sei exactamente a parroquia, pero por aí pola zona de Benvibre. E logo foron enterrados no adro dunha parroquia de Valdo Dubra. E a exhumación foi pola asociación, pola xente voluntaria da Asociación de Memoria Histórica, se exhumaron fai 3 anos, e este ano, no mes de xullo, devolveron un acto preciosísimo os restos das familias que os poden enterrar no cemiterio. Foi un acto, eu creo que isto é unha cousa fundamental, que a xente teña os seus seres queridos onde queira teños. É unha débeda inmensa coa xente que o único que facía era defender o goberno lexítimo que estaba votado pola cidadanía, que tendría erros con todos os demás, pero que era un goberno lexítimo porque a cidadanía votou. E polo menos que estas personas, que o único que fixeron foi defender o réxime lexítimo, poden descansar donde sean, donde a súa familia queira. En todos os sitios, en Chile, en Argentina, en todos os sitios, e aquí ainda estamos así. Sin que se poida, non se trata nin de revancha, nin de rencor, se trata simplemente de vivir en paz co que pasou e cos teus. Nada máis. Alguna pregunta máis? Bueno, pois a ver se recuperamos ese